A Banda de Música de Pontevedra volve co segundo ciclo de Butaca e o fai cunha programación variada e de calidade. Creo que un programa, como sempre, moi para todos os gustos, non? E que está dando moi bons resultados. O ciclo de Butaca de primavera comezou o día 10 e continúa este domingo coa interpretación de Ventos do Nordés. A actuación será ás 12:30 da mañá no Teatro Principal. Para este domingo, un programa donde los protagonistas son los jóvenes compositores pontevedreses, Ventos do Nordés, en el que alguna pieza se va a estrenar en el propio concierto y en el que todas van a sonar por primera vez aquí en Pontevedra. O director da Banda de Música de Pontevedra anunciou esta mañá a entrega dos 1000 euros recadados no concerto solidario do pasado xaneiro á ONG Destino Uganda. Va a ir, pues, destinado a la remodelación de una aula, es decir, que tienen en la escuela de Uganda y de la cual, pues, nos mandarán ya imágenes y demás una vez, pues, se realice, pues, toda la obra esa que tienen prevista. Es una ONG que trabaja con niños en África y está instaurando, pues, un poquito el modelo bandístico, siempre contextualizando que tenemos nosotros aquí la suerte. Polo ciclo de Butaca pasarán nos meses de abril e de maio grandes directores internacionais como Fran de Best ou David Pérez Trigo, unha programación que acadou xa a categoría de clásico na cidade.